Para que digan que os mozos non teñen iniciativa. Neste caso sí, e moita. Ezequiel Míguez, un mozo emprendedor rianxeiro de tan só 17 anos, coa axuda da súa propia familia, decidiu abrir este verán o seu primeiro negocio, o Chiringuito Terapia, na praia de Tanxil. Foi idea do meu padrastro que está fora, para que eu tivera o meu primeiro traballo. Emprazado nun marco incomparable, o negocio estás a converter nunha parada obrigada para todos os bañistas que se achegan ao Oreal. Pero tamén son moitos os clientes que deciden pasarse atraídos polo bo ambiente e o trato, sempre sorrinte do seu persoal. Solo bebidas e non de facer comida ou así. Para facer comida nós normalmente mandamos aí ao pé na agua, que é o bar que está máis arriba, que levámonos ben e mandamos para ali a xente. É moi bo trato e atenderlos xustamente cando chegan, ao menos que estemos moi ocupados, é sempre unha sonrisa na cara. Consumicións as que queiran, mas sempre acompañado dunha boa tapa. No de ofrecer aos clientes tamén suelen vir máis cara á noite porque é máis tranquilo, hai menos demanda de mesas. E despois, de vez en cuando, durante os meses, fomos poñendo conciertos para invitar a xente a vir. E agora temos unha a mediados de agosto co do bar de arriba. E estamos a ver para cando é a fecha para poder poñelas no Instagram, mas subilas basicamente para que se vexa. Como bo emprendedor que é, a pesar da súa xuventude, Ezequiel xa cabila no seu próximo negocio. Agora estamos mirando para outro negocio para o inverno, para poder seguir traballando, en vez de estudiar. Cada vez vai a mellor a cousa. O Chiringuito estará aberto ata o remate da temporada de verán, o 31 de agosto. A partir de aí o local pechará ata o ano, polo que aínda están a tempo de poder visitalo.